La galega. Agua galega. Estaremos un ano e outro os que fagan falta ata que a Casa Cornide sexa de todas e de todos os coruñeses. Las rúas da Coruña! ¡Devolución! ¡La Casa Cornide! ¡Devolución! ¡La Casa Cornide! ¡Devolución! ¡La Casa Cornide! ¡Devolución! ¡La Casa Cornide! Damos un paso cara adiante. Primeira marcha, segunda marcha, terceira marcha, quinta marcha. Porque nós temos, onde está monje, temos... Está todo contediño. E que estou falando por todo tempo. Temos a chave, monje. Ensínanos a chave. Veña, todos, por favor. 1, 2, 3. A chave! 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 Baterile! Mándanos, monje. Bueno, temos aquí a chave mestra que abre todas as portas. E esta chave mestra va a conseguir tamén abrir a Casa Cornide. Unha cosa de masia, pero saberedes como isto funciona. Despois vai fazer unha primeira apertura e despois todas poderemos proceder, entrar en fotocall e fazer mesmo o remate do acto, claro. Pois, dun xeito solemne e diante aos leixos das administracións, diferentes administracións, a cidadanía dá un paso cara adiante e con esta chave mestra imos conseguir que marchen os ocupas, os auténticos repugnantes. Esas persoas que, grazas a privilexios baseados na injustiza, siguen ocupando unha propiedade que non é súa e que pertence ao conxunto da cidadanía. Procedemos, entón? Ben, pois dun xeito solemne pedimos aos gaiteiros o marcha do Antigo Rei. Os que estamos aquí somos da Igrexa de Moncho Valcárcel e de Paco Carballo. A Igrexa de Basilio Alba, a que reclama a xusticia, a liberdade, que os nosos poderes públicos e os que nos representan nunca deben esquecer o que cantamos no himno galego. Non desa esquecemento da inxurio rudo encolo. E este rudo encolo é o que nos trae hoxe, mañán, hasta que as portas desta casa se abran a un poder popular, coñecer as cousas, as historias, para querelas e defendelas. Pero, por favor,
os poderes públicos que presumen de galeguismo, que presumen de liberdade, que presumen de comunismo, que teñen na primeira planta dos seus papéis a reivindicación da Casa do Cornide, todo un símbolo na Croa da Coruña. Moitas gracias. Bravo! A pezoña ten unha facilidade asombrosa para o contagio e para o borrado de todo intento de reparación das contas pendentes. O fascismo é unha procesionaria que non deixa a fila e lanza pelos urticantes sen pensar nas víctimas que deixa o paso. Eu xa vin a máis de un perder incluso a lingua. A auga arrastra o lume que o lume non destrue, pero as feridas que non quixeron reabrir ainda supuran. Creron que nas cunetas as ideas tamén morrían, mas como as estrelas de mar multiplicáronse. Así que fora os ocupas da Casa Cornide, fora o franquismo da Coruña. Fora! Fora os ocupas! Que non queremos o que vos queredes, e nós non queremos o que vos queredes, que somos doutra condición, e non queremos que opresores estivermos ben xuntiños. Vais embora mandadore, vais embora mandadore. Conmigo todos, levantémolo corazón, Levantémolo corazón, témolo levantado cara ao opresor, témolo levantado cara ao opresor. celebramos la tua morte, reclamamos la devolución, y de vos de aquí abramos las portas e que non volvan máis. Significados franquistas que promoveron e participaron activamente nos espolios do Pazo de Meirás e da Casa Cornide, Alfonso Molina, Pedro Barría de la Maza, Sergio Peñamaría de Llano, aínda conservan nas rúas da Coruña retratos en edificios públicos, placas, monolitos e todo tipo de distincións que non pode admitir unha sociedade democrática. Manuel Rivas dicía na lectura do manifesto da segunda marcha pola devolución da Casa Cornide: estamos decididos a convocar a terceira, cuarta marcha cívica e as que sexan necesarias até poñer fin a este espolio. Pois aquí estamos, na quinta marcha, porque se conseguimos a recuperación do Pazo de Meirás para o patrimonio público e a titularidade de 691 bens do Pazo que a familia Franco se negaba a entregar, se conseguimos a declaración da Casa Cornide como BIC, continuando con movilización cívica, conseguiremos que se abra ao público e tamén a súa recuperación para o patrimonio municipal. Exiximos á Xunta de Galicia que acabe con a política de permisibilidade con a familia Franco, que asuma as súas responsabilidades para facer cumprir a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia e que aplique a máxima sanción pola súa negativa a abrir ao público a Casa Cornide. Reiteramos o noso apoio ao Concello da Coruña para que presente a demanda judicial civil para recuperar a Casa Cornide para o patrimonio do Concello e exiximos ao Goberno Municipal que traslade á Comisión de Honras e Distincións e ao Consello Municipal de Memoria Histórica, sen máis dilación, a proposta de retirada de rúas e distincións a Pedro Barría de la Maza, Alfonso Molina Brandao e Sergio Peñamaría de Llano. Que se execute xa a proposta do Instituto José Cornide de Estudos Coruñeses para a retirada de rúas e distincións en cumprimento da Lei de Memoria Democrática, independentemente das facturas e ampliacións do informe deste instituto. Fora os ocupas da Casa Cornide. Fora! Recuperación para o pobo da Casa Cornide. Fora franquismo da Coruña. Fora! Franquismo nunca máis. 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 Terra da fraternidade.
fraternidade, cando la vila morena, en cada esquina un amigo, en cada rostro igualdad, cando la vila morena, terra da fraternidade, terra da fraternidade, grandola vila morena, en cada rostro igualdade, o povo é que máis ordena, asombrado más diñeira, que xa non sabía nada, xurei ter por compañeira, grandola tua bondade, grandola tua bondade, xurei ter por compañeira, asombrado más diñeira, que xa non sabía nada. Gracias. Fora o grupo. Fora ocupa, devolución da Casa Cornide, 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 devolución da Casa Cornide. franquismo nunca máis, fascismo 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 nunca máis. Bueno, amigos e amigas, moitísimas gracias pola vosa asistencia a esta quinta marcha. Eu son optimista, se sabedes, aquí non acaba nada, estamos aínda comenzando. Quere decir que tenemos que facer a quinta marcha, a sexta e as que fagan falta. Esta é a primeira batalla, non é a última. A batalla de apertura 4 días ao mes da Casa Cornide, como indica a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia. Imos conseguir nos próximos meses, a veredes, como poderemos entrar na Casa Cornide. Pero queda ainda a batalla máis importante que recuperar a propiedade para o patrimonio do Concello da Coruña. Sabedes que hai unha demanda judicial posta polo Concello que nos apoyamos e que esperamos que se resolva o máis rápido posible. Cuando aparece esa sentencia, nos próximos anos, seguramente habrá unha nova actuación da familia Franco presentando novamente alegacións e impugnacións. Habrá que seguir e espero que consigamos isto antes dos 40 anos que levounos conseguir a recuperación do Pozo do Meirás. A loita continúa, adiante!